está pendiente a nova OCM, está pendiente o escenario do futuro, está pendiente as decisións que teñen que adoptarse no Estado español para que se acompañe o esforzo que estamos facendo no goberno galego e non se poñan obstáculos a desenvolver un sector que é fundamental e que é a columna vertebral do medio rural. Por eso, en poucos sectores, como o sector lácteo en Galiza, a aposta ten que ser en base ao país, en base aos intereses particulares do sector, en base ao futuro que temos que defender e en base a acompañar un esforzo que se está facendo dende a Consellería do Medio Rural para que ese esforzo teña o complemento político necesario en ámbitos onde se deciden cousas importantes e onde se controla a política que se desenvolve en Europa para que se vexe acompañada acaídamente esta iniciativa e este compromiso que nos estamos desenvolvendo. Insisto e remato o 2008, si seguimos en esta senda, si temos o acompañamento político necesario no Congreso dos Diputados para que en outras administracións hace a esa sintonía e dunha vez por todas se recoñoza a nivel do Estado español e na Unión Europea que se no seu día, cando se entrou en Europa, hubo un gran sacrificado que foi o sector lácteo galego, xa vai sendo hora de que na nova OCM se recoñoza o papel social, o papel importantísimo desde o punto de vista medioambiental e o papel de vertebrador do territorio que ten o sector lácteo galego. Para iso precisamos que Galicia determine e decida en Madrid. Cando o sector do aceite está en peligro, é unha cuestión de Estado. Non pode ser. O goberno, goberne que en goberne, ponso frente das manifestacións, dá puñetazos na mesa en Europa. Fai o que faga falta. E cando se trata do sector do leite cando se trata do sector do leite non se fai o mesmo e eu me teño preguntado moitas veces por que por que isto así pois é por unha razón moi sencilla é moi fácil de entender Por o aceite prodúcese en Andalucía e o leite prodúcese fundamentalmente en Galiza e en Andalucía hai sete millóns de persoas E aquí en Galiza somos escasamente 2.700.000. E o goberno do Estado prefire arrimarse os intereses de Andalucía que non os intereses de Galiza, porque son máis votos e porque me dá impresión de que tanto o PP como o PSOE deben de pensar que en Galiza, aparte de ser poucos votos, os teñen asegurados. Si non, non actuarían así. Porque mesmo unha importancia económica para o Estado, o sector lácteo é moito máis importante que o sector do aceite. Move moito máis económicamente. Significa moito máis no Produto Interno Bruto. Significa moitísima máis rede social. Ah, pero non significa os mesmos votos. Como podemos cambiar eso dende de Galiza? Cos votos é o único xeito que temos. O único xeito que temos en Galiza de que o sector lácteo no Estado sexe unha prioridade e se tome como unha cuestión de Estado é a base de que Galiza teña unha representación política propia en Madrid. Agora, que o sector gandeiro, galego, o sector lácteo, foi capaz de superar todos os atrancos, quería descuotas? Bueno, pois, cuotas. Quería delimitación? Pois, limitación. E agora que estamos en condicións de competir, cada un dentro da cuota que se nos asignou aspirando a ter máis, ahora velle e dice, non, ahora vanse a acabar as cuotas, ahora cada un como queira, donde queira. Oiga, pero así non hai maneira de acabar esta partida. Isto é como que en xoga eh, na primeira carta triunfan bastos, na segunda ouros, na outra copas, pero oiga, pero que triunfa aquí? Cales son as normas? Non me cambien as reglas de xogo en cada partida. Isto ten que ter unhas normas para todos iguais e sempre, porque nos temos demostrado que a pesares de que nos fagan normas en contra nosa, temos suficiente capacidade, inteligencia, traballo e dedicación para superarlas todas. O que non somos capaces de superar é xa se non hai normas. Se aquí cada un nos marcan a que lle parece en función dos intereses que eles lles convenhan.